Somos o equipo de los leopardos. Eu son Sofía. Eu son Denis. Eu son Sara. O xirasol é unha planta de América. Viñeron en barco de madeira porque os avións non existían. O xirasol chamase así porque durante o día xira cara ao sol. Cando é nova, cando é bella, permanece quieta. Ahora vamos. De noite están quietas. Aí agora vamos a mostrar os girasoles de día novos. Somos girasoles novos de noite. Hola, somos o equipo de os niñas e os vamos a falar do xirasol. Eu son Sara. Eu son Miguel. Eu son David. O xirasol é unha planta de talo groso e flor grande. Algúns úsanos para decorar a casa e outros usan para alimentación. Iso de decorar as casas? Pois a xente o corta como quere ou así e logo os vai colgando, os ponse en serróns e logo a casa queda bonita. Ah, gracias. Hola, somos o equipo de la Estrella Azul. Yo me llamo Andy. Eu, Javi. Eu, Miriam. Las sementes dos girasoles chamase pipa. Dentro da pipa do xirasol hai aceite que serve para facer comida, sabón e crema para cara. E manteira. Que era mangarín? É un tipo de manteira que con grasa do xirasol. E as demais manteiras saben que con grasas de animais. Hola, eu son Noa e somos o equipo da Flor Azul. Eu son Bruno. Eu son Brian. Les vamos a contar unhas cousas sobre o xirasol. As pipas do xirasol serven para cociñar ou para ensaladas. E para comerla salgada. Son boas para o corazón para controlar o colesterol. E para manterse xove. E para hacer cremas para a cara. E que é iso do colesterol? O colesterol é a grasa mala. Que a grasa mala se entra por as nosas veniñas e van cerrando cada vez máis. E é máis difícil pasar a sangre por aí. Vale.